28. Pois podémolo mirar aquí no Google Maps. A ver, podemos ir aquí. Carral. O do pan, Sí, pero tamén fan máis cousas. empanada de lulas, Rutas e festas e concertos. concertos. Iso interésame. Garda, creo que o teño anotado nalgún sitio. A ver, por aquí. Onde deixaría o iPad? O Ai, iPad. aquí está. Verás, a ver... Mira isto. Aquí está. Pafo Garaxe. O 28 deste mes toca barullo. Ah, os de Bergondo. Caballito, versión de Xa os café, coñecías. que vai con mi hermana, Disney. Os tatúan entonces, caballito, está perfecto, que va. Ole, que non chegamos. Voume quelar.